voume para a mesa, donde nos agarda nada máis e nada menos que o líder e creador de Luar na Lubre, o grupo de música máis importante, para min, deste século seguro, en Galicia. Moi boa tarde a todas e a todos. É un placer estar aquí neste ciclo de conferencias de Compostela Histórica. Moitísimas grazas ao IES Rosalía de Castro, moitísimas grazas a Rodrigo, que foi quen me propuxo participar nestas xornadas. Tócame estar aquí falando dun tema que ten a súa cuestión e ten a súa polémica. El díxome, de que poderíamos facer unha conferencia relacionada ca música, e a min ocurriuseme esta cuestión, que ten, como vos decía, esa parte polémica e sempre controvertida que o da música celta en Galicia. Pero eu creo que esta forma de facer música, este modo de facer música foi tan importante que hai que relatalo e hai que contalo. Polo menos, dende a miña perspectiva, vou intentar contar un pouco a historia do que eu percibín desde que hai moitos anos comecei con toda esta aventura, con toda esta historia, que me leva a estar aquí. Para o ano que ven, con Luar na Lubre, cumpriremos os 40 anos neste mundo, convertíndonos nunha das bandas máis internacionais da música galega, gracias precisamente a esta plataforma chamada así, Música Celta. Eu, antes de comezar, quixera decir unha cousa con claridade. Eu esta charla quero dedicar a dúas persoas que foron fundamentais á hora de transmitir e coñecer esta música. Dous amigos personais que xa non están entre nós, que son, por un lado, Nonito Pereira, que foi un dos grandes creadores e productores artísticos da música que se fixo neste país, e, por outro lado, ao grandísimo músico Emilio Cao, recentemente falecido tamén, músico, arpista, compositor compostelán, que nos deixou tamén hai uns días, e, por outro lado, grandes amigos. Esta charla vai dedicada a eles, e espero non aburrirvos moito e, ao mesmo tempo, aportarvos unha pequena información, porque todo isto está moi resumido. 45 minutos non dan para falar de toda a historia que está concentrada nesta forma de facer música. A música celta recibe claramente este nome pola súa conexión coa cultura dos celtas. Isto é obvio. É importante saber que os celtas non eran un único pobo, eran un conxunto de comunidades de orixe europea que compartían cultura e linguas semellantes. Os povos celtas espalláronse por toda Europa, deixando, como ben sabedes, unha forte e importante pegada cultural. Co paso do tempo, a súa presencia foi minguando ata quedar limitados a certas zonas, principalmente nas fisterras do continente, Bretaña e Galicia fundamentalmente, e Asturias, vamos a consideralo tamén, e, por outro lado, nas illas británicas, Escocia, Gales, Cornualles, a illa de Man e Irlanda, son os coñecidos ou coñecidas como nacións celtas, sobre todo no ámbito da música e da cultura, sobre todo da música. Non todas estas comunidades que todavía sobreviven e que teñen esta identidade conservaron unha lingua desta orixe, de orixe celta. Nos territorios que si o fixeron, o número de falantes varía considerablemente. Por exemplo, en Escocia, que é o territorio que está máis ao norte, o gaélico escocés ou Gaelic, é falado por unhas 60.000 persoas nun total de 5,1 millóns de habitantes. Na illa de Man, o manés, o gael, Baninak, conta con alrededor de 1.500 falantes de 85.000 habitantes que ten a illa. A illa de Man é ese pequeno territorio que está entre Irlanda e Escocia, un territorio moi pouco coñecido, pero en calquera caso é considerado nación. Aí naceron os Billys, precisamente os Billys falan o gael Baniná, que teñen unha interpretación moi interesante do himno nacional da illa de Man. Cornualles e esquiña de abaixo de Inglaterra, o córnico Kernewek está recuperado tras a súa desaparición no século XVIII. Ten aproximadamente uns 500 falantes dun total de 570.000 habitantes que ten a península córnica. Bretaña, o bretón, o bresonec, que é outra das penínsulas dos fisterres continentais, é falado por unhas 210.000 persoas dun total de 3,5 millóns de habitantes que ten Bretaña. O galés, que é o idioma céltico máis falado, quien
REEC, é falado por unhas 857.000 persoas, alrededor tamén dun total de 3,1 millón de habitantes que ten o país de Gales. E Irlanda, o gaélico irlandés ou gaelgue, é o idioma celta oficial de Irlanda xunto co inglés, e a pesar da súa promoción e protección, só unhas 80.000 persoas o falan nas zonas máis occidentais do país, un total de 5 millóns. Un auténtico drama, como podedes ver, son linguas que están nunha clara mingua total e absoluta, que, bueno, pois deixan estas linguas nunha situación absolutamente minoritaria. Todas estas ramas pertencen á rama céltica das linguas indoeuropeas, que se divide en dos grupos, o gaélico, que engloba o gaélico escocés, o irlandés e o manés, e o grupo britónico que engloban o córnico, o galés e o bretón. Ademais destes territorios, todos estes idiomas, ou estes idiomas, tamén se falan en diferentes lugares, porque foron países cunha emigración, como a que tuvemos aquí. Tamén se falan na illa de Cabo Bretón, en Canadá, en cidades como Boston, Chicago, Nova York, e un sitio curioso que é a comunidade galesa da Patagonia, en Argentina, onde todavía hai un porcentaxe de galeses que emigraron para ali e falan este idioma, o galés. En calquera caso, linguas que van sobrevivindo a pesar da constante presión e disminución de falantes constante. No caso de Galicia e Asturias, as linguas galego e asturiano son de origen romance, non celta, pero isto non impide que nos nosos territorios teñamos un forte sentimento de pertenza e reivindicación desta cultura, da cultura celta. No caso galego, aínda que non temos unha lingua deste orixe, si existe unha forte pegada na nosa toponimia, como así se destaca nos traballos de profesores como don Isidoro Millán González Pardo ou de Fernando Cabeza Aquiles, entre moitos outros. É importante incidir particularmente na cuestión lingüística, porque moitos destes foros intercélticos teñen o idioma como fundamental, é dicir, que non aceptan que países que non teñan un idioma céltico en activo pertenzan a eles, foros tanto culturais como políticos, menos na música, pero tanto en foros culturais e políticos non permiten a entrada nin de Galicia nin de Asturias, e precisamente por eso poño este mapa, porque aquí é onde están os países que todavía manteñen este idioma vivo. Esta historia de falarvos das linguas, antes que falar da música, nos leva un pouco a si a lingua é un factor fundamental para definir as orixes dun pobo ou unha nación. Pero este é outro debate que ten un moi longo percorrido. Isto habería moito que falar desta cuestión, porque ao mellor eles sí conservan a lingua, pero perderon outras cuestións identitarias que igual nós sí mantemos aquí en Galicia. Todos estes territorios están ubicados, como ben podedes ver no mapa, no arco atlántico, no coñecido como arco atlántico, que é unha zona de interconexións marítimas milenarias, e se a semellanza dos climas e os paisaxes engadimos o factor cultural céltico, pois atopamos simboloxías como os trísceles, como tetrásceles, como espirais, como entrenzados, que son absolutamente iguais ou comuns en todas estas culturas. É certo que tamén as hai en outras, pero a singularidade que teñen neste ámbito é realmente sorprendente, igual que tamén son determinadas tradicións, como pode ser esta das cabazas do tempo de Todos os Santos, que agora se lle deu en chamar Samaín, e outros interpretan como Halloween, pero en calquera caso tradicións que veñen de moi atrás. O Samaín é unha tradición creada recentemente aquí en Galicia, eso naceu en Cedeira, pero é unha tradición que ven das antigas cabazas, que eu recordo que se facían na miña casa, na aldea do interior de Ourense, en Niño d'Águia, e que naide chamaba Samaín, simplemente era a víspera de Todos os Santos, era un tempo que coincidía con agosto, un tempo sagrado en Galicia, e que deuse en chamar Samaín, como tamén se deu en chamar Halloween, que non deixa de ser unha contracción do Día de Todos os Santos en inglés, que foi levado a América e que posteriormente nos volveu de volta con todas esas historias e esas parafernalias que xa nos tiñamos aquí a nosa maneira e que de alguma maneira tamén nos enlazan con todos estes lugares, porque isto é tradicional en Escocia, en Irlanda, en Cornualles e, por suposto, tamén aquí en Galicia, como vos comento.
No tocante á música que é o que nos ocupa, bueno, esta é outra das cuestións comuns que temos cos países celtas é de que a todos estes lugares chegaban os santos en barcas de pedra. Isto é unha cuestión bastante propia dos países celtas. Isto dase en Irlanda, dase en Bretaña, dase en Cornualles e dase en Galicia, que eu creo que aquí en Galicia hai alrededor de 12 santos que chegaron en barcas de pedra, e aquí está a santidade, porque nunha barca normal chegamos calquera de nós, pero nunha barca de pedra somente podían chegar os santos. Santiago, Santa Comba, a Virxe da Barca de Muxía, hai unha serie de santos que chegaron en barcas de pedra, e esta é outra das tradicións tamén que nos relaciona con este ámbito. No tocante á música, que é a parte que me ocupa, que nos ocupa, e falando desde a perspectiva máis arqueolóxica, hai que decir que, bueno, hai moi poucos achádegos ou ningún sobre os instrumentos musicais que tocaban os celtas hai 2000 anos, non? Temos algunhas referencias de Estrabón e de algúns outros historiadores e xeógrafos que falan de frautas, de trompetas, incluso de algunhas liras, e o famoso carnix, que ese instrumento, que eu non teño moi claro se é un instrumento ou é unha arma, porque realmente isto empregábase precisamente para asustar, era un instrumento que emitía uns sons que nas batallas creaba así un ambiente estremecedor, e bueno, este instrumento que vedes aquí, que bueno, aquí temos un dos grandes intérpretes de carnix, que é Abraham Cupeiro. E non hai moitos máis datos sobre os instrumentos. En definitiva, non sabemos que tipo de música se poderían interpretar nestes territorios hai 2000 anos, pero o que sí está claro é que todos estes povos desenvolveron unha fortísima e duradeira tradición oral. Gracias a ela, igual que chegaron até hoxe as lendas, a lingua e outras tradicións, tamén chegou a música, que conservou trazos, cadencias e instrumentos moi interconectados entre os diferentes occidentes atlánticos. O resurdimento da cultura celta comezou con forza no século XIX, impulsado polo romanticismo e o nacionalismo en toda Europa, porque a cultura celta estuvo asentada absolutamente en toda Europa, ou prácticamente toda. Poetas, historiadores, artistas e políticos reivindicaron o celtismo como símbolo de identidade fronte á homoxenización que pretendían os estados centralistas. Foi a finais dos 60 do século XX cando a música agromou con forza. E agromou desde un estilo musical concreto. Agromou dende o folk. E que é o folk? Pois folk é un termo inglés que significa pobo, define unha forma de facer música contemporánea, porque é relativamente moderna, inspirada nas músicas folclóricas tradicionais. É un estilo que xorde a mediados do século XX, como vos dicía, e que ten moitas variantes, pero ten un denominador común, que son as músicas de raíz, e esa é a súa parte fundamental. Neste caso, folclores como os de Irlanda, Escocia ou Bretaña convertéronse en bandeiras do que se coñece como música celta, un modo de facer non unha moda, un modo de facer música que xeralmente está dentro deste estilo musical que é o folk. Non é o único, que hai máis. Grupos e solistas como Alan Stivell ou Wendell en Bretaña, The Chieftains, Planxty ou Botiband, por citar algúns. Na Irlanda, Brenda Button ou Jay Walton en Cornualles, Tannahill Weavers ou Battlefield Band en Escocia, foron a punta de lanza dun movimento que reivindicaba as súas raíces e o interceltismo, que é a comunicación entre as comunidades célticas a través da música. Grazas a esta música, tuvo que pasar a foto de Alan Stivell. Alan Stivell sí, creo que sí que estaba. Pasou. Grazas a esta música, dende a segunda mitad do século XX, creáronse grandes plataformas culturais que se expandiron polo mundo e reivindicaban o celtismo dende o arte e dende a creatividade. Bueno, este Alan Stivell, cando era moi noviño, este foi un dos pais e creadores da chamada música celta xunto con outros, pero bueno, el foi un dos... Era interesante que salira a súa foto, era o gran recuperador da arpa en Bretaña, grazas ao pai que fixo un estudo e investigación importantísimo. El foi o que recuperou a arpa nos anos 70, cando aquí todavía non estábamos neso. En calquera caso, unha figura destacada e destacable. Pero, como vos decía,
dende a segunda mitade do século XX creáronse grandes plataformas culturais que se expandiron polo mundo reivindicando o celtismo dende a arte e a creatividade. Algúns dos exemplos, entre moitísimos, porque está expandido absolutamente por todo o mundo, como vos decía, pola emigración, tanto dos irlandeses, dos escoceses, como dos galegos. Hai festivais como Celtic Colours na illa de Cabo Bretón, isto é, en Nova Escocia, en Canadá, o Celtic Connections na capital de Escocia, en Glasgow, o Festival Intercéltico de Ortigueira, por suposto, aquí en Galicia, que todos coñecedes de sobra, coñecemos, ou o Festival Intercéltico de An-Orient de l'Orient en Bretaña, que dende o ano 1971 quizás seña o evento destas características de maior relevancia. Foron precisamente os bretóns os que reclamaron a presenza de Galicia neste festival, e Galicia dende o ano 1976 forma parte da estructuración deste evento. Por exemplo, Asturias tardaría uns 20 anos máis en incorporarse, que hoxe en día está tamén incorporada como membro de pleno dereito e ademais facendo participacións moi interesantes tamén. Eu considero que festivais como o de l'Orient deberían de ser unha lanzadeira importantísima para os grupos galegos, porque temos a posibilidade de ter unha representación nestes lugares que xunto ca mercadotecnia cultural intercéltica que existe neste festival existe tamén unha interesantísima posibilidade de proxección internacional. A pesar de que o galego non é unha lingua de orixe celta, o celtismo foi reivindicado no noso país dende finais do século XIX e comezos do XX. Isto coincidiu coas reivindicacións que se daban polo resto de Europa. E isto foi feito por intelectuais de primeiro nivel, historiadores e artistas. Eduardo Pondal, Manuel Murguía, Vicente Risco, Florentino López Cuevillas, Castelao, Camilo Díaz Baliño e moitos outros membros da xeración nós. Eles consideraban o celtismo como un símbolo de identidade galega e un elemento diferenciador fronte á uniformidade, empregando unha serie de argumentos que aínda son válidos e que trascendían o puramente idiomático. O idioma non é decisivo a hora de entender a identidade dun pobo, nada máis. Algúnas historias e relatos como o Levar Gabala, que é un relato que estivo non hai moito tempo exposto na Cidade da Cultura, que escribiron os monxes irlandeses no século XI, que falaba das diferentes invasións que foron chegando á illa de Irlanda, pois relata que a última das invasións, así por resumírvolo, foi a dos Milesians. Os Milesians foi o pobo que invadiu, que venceu aos Tuatha de Danann, que eran os que estaban antes que eles, e actualmente son os poboadores de Irlanda según esta historia, que foi historia oficial de Irlanda ata o século XVII. Isto é mitoloxía pura, está escrito polos monxes irlandeses, extraído da tradición oral, pero nesta mitoloxía falase dunha cidade que se chamaba Brigantia, que estaba ubicada aquí, e que moitos arqueólogos dicen que podría tratarse da Coruña ou de Betanzos. Aquí xa hai hai diferentes teorías e ideas. Está a lenda da Pedra do Destiño tamén, que nos conecta con eles, a Stone of Scone, que é a pedra onde se coronaban, é a pedra onde se deitou Jacob no Génesis, Jacobe, no Xénese, que viu subir os anxos ate o ceo, unha pedra que tiña poderes, que despois foi transportada dende Exipto ate Brigantia, esta cidade da que falábamos, ate Galicia. Aquí se coronaban os reis de Galicia, ou naquele momento que fose, e que posteriormente foi levada a Escocia, donde se coronaban posteriormente os reis escoceses e que os ingleses lle roubaron, e donde se coroa actualmente, donde os reis de Inglaterra son coronados na actualidade, aínda que a reclamación dos escoceses foi atendida, e na actualidade está no seu lugar, até que entre o seguinte rei, que ten que volver a Londres para a coronación. Unha pedra que pasou por aquí, que ademais está representada no Concello da Coruña, nunha das vidreiras do Concello da Coruña. Por outro lado está o bispado de Maelok. Maelok foi un bispo céltico que, fuxindo dos saxóns, marchou, xunto con moitos outros britóns, fuxiron de Britania, uns foron para Armórica, deronlle o actual
actual nome, que é a Bretaña, e moitos outros viñeron para as costas septentrionais de Galicia, e aí fundaron o Bispado de Britonia, a primeira catedral que hubo na Península Ibérica é a Catedral de Mondoñedo, de San Martín de Mondoñedo, que era donde decían que estaba precisamente este bispado deste home chamado Mailoc. O famoso non, descoñecido, eu creo que é bastante coñecido, a declaración de Arbroath, que é unha cidade escocesa na que os escoceses reclamábanlle ao Papa Xoán XXII no século XIII pois a identidade do seu propio pobo, a identidade de Escocia, dicindo que unha das singularidades que eles puñan era que eles eran descendentes dos habitantes de Brigante, dos habitantes de Galicia. A mesa móvese. Ou o Santo Grial, que outra das teorías dice que está no Cebreiro, o famoso cáliz que temos na nosa bandeira, a Catedral de Lugo, en fin, o ciclo artúrico, a materia de Bretaña, todo isto está metido no noso ADN, porque isto vén de moi atrás, esta interconexión atlántica é fundamental. Aínda que a música tamén estaba incluída nas reivindicacións de toda esta xente, da xeneración Nós, tardou anos en ter un protagonismo destacado, pero o protagonismo chegou e fixo a través destas mesmas ideas dos intelectuais e tamén polas influencias trazadas e os camiños abertos previamente por bretós, irlandeses ou escoceses. E, como non, grazas tamén ás influencias do Camiño de Santiago, porque o Camiño de Santiago marcou. A xente que viña facendo o Camiño de Santiago traía a súa música, traía as súas ideas, traía moitas cousas que nos foron deixando. Isto tamén viña tenxido de celtismo en boa parte. Como dato histórico interesante, decir que o primeiro festival celta que se celebrou en Galicia, digamos, Festival Celta así oficial, ou chamado desta maneira, tivo lugar en Vigo no ano 1964, gracias á iniciativa do profesor Álvaro Cunqueiro. Don Álvaro Cunqueiro, todos sabemos que era un dos grandes coñecedores da materia de Bretaña, do ciclo artúrico, aí están os seus libros. Álvaro Cunqueiro e outros intelectuais promoveron ese festival do ano 1964, que despois tivo continuidade. O Festival Celta de Vigo celebrouse en diferentes ocasións, pero este foi un fito histórico. Ese mesmo ano, 1964, que foi o ano tamén, coincide que foi o ano no que nacín eu, na sala Luna Park de Bos Aires, que é unha das salas máis importantes de concertos e de espectáculos que hai na cidade de Bos Aires, que, como ben sabedes, é a quinta provincia, hai moitísimos galegos na cidade de Bos Aires. Tamén se celebrou outro festival celta, que é este cartel que vedes aquí detrás, no que participaron grupos folclóricos galegos, irlandeses, bretós e portugueses. O deseño deste cartel foi obra do gran artista galego Luís Seoane, que deixou unha pegada importantísima na cidade de Bos Aires, ele estaba exiliado alá. Neses festivais, obviamente, reivindicábase ese interceltismo soñado polos prohomes da xeneración Nós. Foi a finales dos 70, nun momento no que a música popular e tradicional galega estaba nunha situación moi precaria, moi feble, apenas se mantiña grazas á gran labor que fixeron os grupos folclóricos cando xurdiu todo un movimento. A disolución do colectivo Voces Ceibes, colectivo de protesta contra a dictadura, de reivindicación política e cultural, deu lugar ao nacimento de novas propostas individuais máis abertas, como as de Viviano Morón, tristemente falecido tamén hai uns anos, Benedicto García Villar, que era daqui de Compostela, Suso Bamonde ou Miro Casabella. Viviano Morón deixou varios traballos discográficos, eu destaco o de Estamos chegando ao mar, que foi unha porta aberta precisamente e un aceno ás músicas celtas. Benedicto García Villar, ainda que estaba máis interconectado en relación con Portugal a través do SECA, tamén deixou unha pegada importantísima hacia estas músicas. Suso Bamonde, que foi tamén un dos grandes produtores, un dos grandes músicos, unha das grandes figuras da nosa traxectoria musical, tamén deixou aí un legado importante. O Miro Casabella, amigo persoal e persoa que tamén no seu traballo Tigaliza ou Treboada, que foron os traballos que sacou, digamos, de longa duración, tamén deixou un camiño interesante aí aberto. Con todo isto, tamén foron agromando novas ideas e estéticas. Aquí é onde xurde un pouco toda esta historia. A música folclórica naquela altura non estaba ben vista nos ámbitos universitarios galegos.
pero grazas a estas influencias, a influencia da música celta e doutras correntes musicais, fundamentalmente o folk americano e europeo, emerxeu esta nova forma de facer música. Un grupo de mozos universitarios crea xustamente nesta época o movimento popular da canción galega. Tratábase dunha mestura entre as estéticas dos cantautores, o folclore, o folk americano e europeo, a música medieval e a reivindicación de Galicia como nación, neste caso cultural e política. A música galega reaccionou con forza a través do folk e da música celta, e isto convertiuse nunha interesantísima plataforma de proxección na que tamén estaban incluídos algúns selos discográficos, que hai que nomear isto tamén. Selos discográficos propios que en algúns casos dependían de outros selos máis grandes, pero en calquera caso eles collían identidade propia, selos como Xeira, que estaba dirixido por Xerardo Rodríguez, sí, se non me equivoco, Abrente, que estaba dirixida por Nonito Pereira, Limiar, que estaba dirixida por Suso Mamonde, Cítola, que posterior estaba dirixida por Rodrigo Romaní, ex Milladoiro, membro fundador de Milladoiro e posteriormente solista e unha das grandes figuras, ou Ruada, que foi unha das máis importantes tamén discográficas, que Ruada adicábase a publicar música galega fundamentalmente, pero tamén tiña un subselo que estaba dedicado á música celta. Sacaran aquel disco de Cronlech, que fora un impacto importante, e aquel disco de La Mirlitant Will, que eran dous grupos, un galés e outro bretón, e foi unha apertura, unha porta aberta nos anos finais dos 70 e comezos dos 80. Figuras como Nonito Pereira, Xerardo Rodríguez e Uxío Fernández foron clave na nosa música, e eu isto sempre o vou a decir porque para min foron as persoas que marcaron e que fixeron que os vieiros colleran os camiños que actualmente temos aquí. É curioso, que isto é unha curiosidade interesante, que en Galicia foi o folk o que destacou como estilo, mentras que noutros lugares, noutras nacionalidades, como en Andalucía, o rock era o que estaba por encima, ou en Euskadi, a música rock estaba moi por encima, pero en Galicia foi o folk o que levou todo o impulso dun tempo determinado. E en Galicia, grupos e solistas, no seu momento, Antón Seoane e Rodrigo Romaní, que sacaran aquel disco chamado Milladoiro, que posteriormente, xunto con faíscas dos xiabros, os baiteiros de Catoira, deron lugar ao nacemento de Milladoiro. O nacemento de Milladoiro foi clave, fundamental para entender do que estamos a falar. E, por suposto, o ben querido Emilio Cao, co seu traballo Fonte do Araño. Isto foi único. Despois viñeron grupos como Xorima, uns rapaces novos que facían unha música moito máis dinámica, máis forte, e que arrasaban en festivais como Lorient, iban a Irlanda, un grupo que nos anos 80 marcou un trazo importantísimo. Brat, os de Sarria, os sarrianos, liderados por Eloi Caldeiro, o primeiro grupo de música folk que incorporaron unha batería, Taranis, que viñan das músicas orquestais, das músicas de orquesta, e que de repente puxéronse tamén a traballar na onda da música folk e da música celta, ou Doa, que traballaban máis desde a perspectiva medievalista. Eles foron os primeiros en explorar estes vieiros e probablemente obtendo un éxito que non esperaban. Tras deste primeiro movimento, que foi clave e fundamental, veu un ronsel de grupos, estamos a falar dos anos 80, grupos como Na Lúa, De Porriño, Nós, Luar na Lubre, Armeguín, que era o nome do bardo que marchou con It a Irlanda, Alecrín, folk rock dentro do Carballiño, Dais, outro dos deuses da zona do Deza, fundamentales tamén para entender toda esta música. Fía na Roca, o Berrogueto, por suposto, entre moitísimos outros que se foron sumando a esta corrente que eu entendo que foi trascendental no plano artístico. Ao mesmo tempo,
con toda esta sucesión de creacións, nacían festivais como o de Ortigueira, isto a finais dos anos 70, Ortigueira todos sabemos o que é o Festival de Ortigueira, podemos criticalo, pero é un festival que continúa aí despois de tantos anos, é un festival que mantén ese interceltismo e que é unha punta de lanza dentro deste tipo de músicas non en Galicia, no mundo, é dicir, un festival fundamental que todos estes grupos que andan por aí adiante debecen por vir a tocar. Pero quen dice Ortigueira dice festivales como Pardiñas, o Festival da Música de Arte de Pardiñas en Guitiriz, o Festival Irmandiño de Moeche, o Festival de Zas, a Festa da Carballera de Zas. Respostas populares abraiantes, estamos a falar en Ortigueira, pois non sei decir cifras, pero vamos, en calquera caso, festivales moi populares e cunha resposta importantísima. E tamén, paralelamente ao nacemento dos grupos, ao nacemento dos festivais, nacían locais onde se escoitaba única e exclusivamente este tipo de música, locais temáticos, como podían ser aquí en Compostela a Casa das Crechas, como podía ser na Coruña a Cova Folk, como podía ser en Moaña a Casa dos Druidas, ou podía ser en Vigo a Gaita Grileira. Isto foi unha auténtica revolución. En esta primeira onda de apoio popular, restauración e investigación cimentaronse as bases dunha maneira de facer música que combinaba o tradicional galego, ou o que considerábamos tradicional galego, con ese aspecto intercéltico, con ese aspecto celta e o medieval, porque tamén temos todo eso, como os decía, grazas ao Camiño de Santiago e grazas a que, bueno, temos unha tradición aí que é moi importante, e aí temos as cantigas de Santa María e toda a lírica medieval galega que é brutal, única en toda Europa. Unha fusión que, como xa dixen, supuxo un antes e un despois para a música feita en Galicia e desde Galicia. A chamada música celta foi, sen dúbida, a principal plataforma de internacionalización da música galega, e especificamente dende un estilo musical que é o folk. O folk galego trascendeu grupos como o noso, como Milladoiro, como Carlos Núñez, como outros, como os que han de levar a música, no noso caso, a máis de 60 países de todo o mundo. Hai pouco estivemos en Kazajistán, e, bueno, todo isto é debido a que temos unha estética determinada e que bueno, pues que son músicas que son fáciles non son fáciles, pero que son transportables e que con todo isto pues, vai a nosa cultura tamén. Outra cuestión xa é se todo este movimento soubemos aproveitar ou non. É unha gran era e é unha gran oportunidade que alén do eterno debate ou controversia interna de se somos celtas ou non, deberíamos de aproveitar. Tamén, con todo este asunto da música celta, é importante mencionar a recuperación de instrumentos. Hoxe en día a gaita é un instrumento moi popular. Está claro que Galicia, e isto non o digo eu, isto está aí, é o país do mundo onde máis se toca a gaita, moi por encima de Escocia, moi por encima de Irlanda, moi por encima de Bulgaria, moi por encima de Francia, de calquer outro. Galicia é o país onde a gaita é o instrumento máis popular. Pero a gaita estivo a piques de desaparecer. A finais dos anos 70, a gaita estaba nunha situación moi precaria, moi delicada. E non existe, a gaita non é un instrumento de orixe celta, isto hai que decilo de antemán, pero si hai unha determinada tipoloxía de gaitas, que son as gaitas atlánticas, que están detalladas polo musicólogo británico Anthony Bates no seu libro Bagpipe, que fala precisamente de que, bueno, pues temos unha tipoloxía determinada que coincide con a gaita Vinyl Coth de Bretaña, cas Highland Pipes de Escocia, ca Julian Pipe de Irlanda e as nosas gaitas. A gaita, grazas á música celta, créanse escolas de gaitas por todo o país, bueno, revitalízase, os artesáns que estaban nunha situación precaria reviven, rexurden, e, bueno, pois empeza a fomentarse todo isto. Empezan a crearse bandas de gaitas importantísimas, semellantes a xa existentes en Bretaña ou en Escocia, porque é certo que nós temos que aprender de quen xa fixo o camiño antes, e aquí fixeronse cousas tamén moi importantes, non?
e bueno, foi fundamental para que os artesáns fixeran evolucionar o instrumento con mellor estudo, con mellores técnicas e, por suposto, mellores materiais. Pero non somente foron as gaitas, outros instrumentos moi populares en Galicia que tamén estaban desaparecidos ou en vías de desaparición foran recuperados, mellorados e postos en valor. Destaco a recuperación dun instrumento tan icónico como a zanfona, que está representada no Pórtico da Gloria en forma de organistrum, porque non deixa de ser unha zanfona, que está representada no Pórtico do Paraíso da Catedral de Ourense, tamén en forma de organistrum, pero que a zanfona é un instrumento que chegou a nós, probablemente vía Camiño de Santiago, e grazas ao grandísimo musicólogo e mestre don Faustino Santalices, pois tivo esa recuperación que despois se viu definitivamente impulsada precisamente polo impacto desta forma de facer música que, aínda que non é un instrumento de orixe celta, porque non o é, o certo é que a zanfona é moi empregada nesta forma de facer músicas. Hoxe en día a zanfona non ten problema de desaparición, sino todo o contrario. Do mesmo xeito, frautas de madeira de bisel, de pico, frautas traveseiras, acordeóns diatónicos que estaban mortos en Galicia, que hoxe en día hai unha escola importantísima de acordeóns diatónicos, cromáticos, acordeóns piano, que están perfectamente recuperados. Aí está Pazos de Merexo, que tamén deixou unha pegada importante e que, que de alguna maneira, hoxe en día tamén xa non teñen problema. Os violíns comezaron tamén a ter vida grazas precisamente a artesán especializados, a que estes instrumentos se tocaban, a que eran instrumentos populares que estaban dentro dun xeito de facer música. E con esa recuperación nacen festivais moi interesantes como o San Simón Fiddle Festival, que é un festival dedicado aos violíns, aos fiddles, que como se chama digamos nas áreas célticas, tanto en Escocia como en Irlanda. As arpas, outro instrumento icónico desta música, foron recuperados en Galicia gracias a magníficos artesáns que lle volveron a dar vida e as converteron en instrumentos, un instrumento máis da música galega. Oxe, a música galega, a arpa xa forma parte da nosa música, da nosa iconografía musical. E isto debeuse principalmente a que músicos como Emilio Cao ou Rodrigo Romaní de Milladoiro gravaron traballos moi populares con arpas de tipo celta e tamén tocaron en multitude de concertos con estes instrumentos. E, grazas á iniciativa, por exemplo, de Rodrigo Romaní, hoxe existe en Noia un festival de carácter internacional dedicado exclusivamente a este tipo de arpas, que é o Noia Harp Festival. Son historias que veñen dadas un pouco en consecuencia deste tipo de música. Por suposto, as arpas tamén existen na nosa iconografía medieval, están representadas no Pórtico da Gloria e en moitas outras igrexas do noso país. A finais dos 90, propostas de música denominada celta, como poden ser as de Milladoiro, Carlos Núñez ou a nosa de Luarna Lubre, triunfamos a nivel galego, estatal e internacional, con padriñazgos significativos, importantes, como no caso de Carlos Núñez dos Chieftains ou no noso caso de Mike Oldfield. Desta volta o triunfo non foi só mediático, sino que se viu tamén reflexado materialmente en varios discos de ouro conseguidos por vendas importantes. Isto era unha cousa increíble ou impensable dentro dunha mercadotecnia musical que en xeral é moi pouco amable, máis ben é hostil con estes estilos de música, non? Ou era, hoxe en día un poquinho máis amable, pero tampouco tanto, porque se colledes un dial de radio, creo que non vades escoitar moita música desta, non? Pero, hai infinidade de grupos e solistas que traballaron e siguen a traballar nesta línea, e ademais do mencionado, xente como Cristina Pato, a primeira gaiteira, que xa non está en activo, pero en calquera caso deixou unha pegada importante. Tebra, daqui de Compostela, deixaron tamén, non deixaron nada grabado, pero era un grupo moi interesante, Mutenroy dende Ourense, onde naceu precisamente o talento artístico de Cristina Pato, Kerkenai dende Alimia, Lecrín dende Carballiño, Andrés Penabaz, tocador de acordeón, da la Riba das Pontes, Camarata Mega dende Ourense, Breo, Fiusa, Río Bóvela, Dona, Son de Seu, Matocongrio. Podía comentalos todos, pero como me dice Rodrigo que teño 10 minutos, señor apurar. Entón, a música galega tamén se transmite a través desta plataforma intercéltica e grandes grupos e solistas como The Battlefield Band ou Tannahill Weavers de Escocia, que son grupos míticos, de Chieftains ou Donald Lani de Irlanda, Blazy Rush, Dan Arbras ou Trillanden da Bretaña, gravaron melodías de raíz galega, tamén impensable hai anos, pero gravaron melodías de raíz galega compostas en Galicia,
o que resituou a música galega moi fortemente, con presenza clara neste contexto. Cancións como Aires de Pontevedra, que é tradicional galega, é moi popular en Bretaña, é moi popular en Escocia, é moi popular en moitos lugares onde esta música funciona, ou A Bruxa, de Antón Seoane, a composición do que fora membro de Milladoiro, Antón Seoane. Isto, bueno, pues forma parte desta historia, non? Que ten repercusión intercéltica. Aí é onde está o interceltismo, que é esa interconexión cultural. E resumindo, xa vou rematando, a música celta, tal como a coñecemos, eu considero que é un estilo musical relativamente moderno, que se inspira nas músicas tradicionais, se está falado, dos países considerados de orixe celta. Escocia, Irlanda, Gales, Bretaña, Cornualles, Idiamán, Galicia, Asturias, ademais das variantes derivadas das emigracións a outros territorios, porque tamén existe eso. Punk, vamos a decir punk, Soldado Luís na Bretaña, Dropkick Murphys, que se fixeron moi coñecidos, eles son de Boston, fixeronse moi coñecidos porque meteron unha canción no Simpson, e isto, bueno, tuvo un impacto brutal. Astaroth, aquí en Galicia, o último traballo, Luz de Breogán, é na maravilla, eso é absolutamente maravilloso. E en extremo, dende Alemania, que utilizan arpas, gaitas, Manao, dende Bretaña. Bueno, son sonoridades perfectamente recoñecibles, estéticas moi claras de que esta música está viva, que ten unha audiencia que non é somente de xente de 60 anos como eu, de xente nova tamén, isto funciona. Bueno, eu dicir que a nivel persoal, e xa para rematar, dicir que eu entrei nesta música por varias cangles diferentes. Para min, as lecturas da xeneración nós, cando era un adolescente, marcaron a miña inquedanza pola cultura celta. Isto levoume a outras historias, entre esas outras historias a escoitar o primeiro traballo de Emilio Cao, que foi Fonte de Araño, que é unha obra maestra, dende o meu punto de vista. Isto para min foi clave, foi unha obra revolucionaria. Nos anos 80, un grupiño de rapaces da Coruña que éramos un pouco diferentes aos demais, por decirlo de algún xeito, nos xuntábamos os xoves pola tarde para escoitar un programa en AM, un programa da BBC que emitía este tipo de músicas, porque aquí non había onde escoitar nada. Eu sempre fui moi seguidor de Jethro Tull, que estaba moi ligado a Ian Anderson, estaban moi ligados á música celta, fui moi seguidor de Deep Purple e da trayectoria do seu guitarrista Ritchie Blackmore, que a sigo na actualidade con o seu proxecto máis céltico, máis medievalista, o Blackmore's Night. Por suposto, Sting, me parece unha das voces maravillosas, un personaxe único que está facendo tamén música nestas coordenadas na actualidade. E despois, bueno, tamén era un gran seguidor de Tin Lizzy e de Rory Gallagher, entre outros. Bueno, e como anécdota decir que a CDC, que é un grupo de heavy metal que ten as súas cousas moi interesantes desde a miña perspectiva tamén, o seu primeiro cantante, Bon Scott, que ainda que naceu en Australia era de orixen escocés, era gaiteiro, e en algúns dos temas meteu tamén gaita escocesa. E, por suposto, non me podo esquecer de Mike Oldfield, que de algún xeito considero un dos grandes creadores desta estética e de alguma maneira tamén padriño da nosa música. E tamén non deixei de ver películas que foron moi importantes con bandas sonoras que tiñan esta música, como Barry Lyndon, Braveheart, Titanic, Un horizonte moi Far and Away, Rob Roy, ou películas feitas aquí como La mitad del cielo, banda sonora feita por Milladoiro, ou Mar adentro, que é de Amenábar coa música de Carlos Núñez. Música celta como ferramenta. Música celta foi e siga a ser unha ferramenta poderosísima como maneira de reivindicación cultural, como xeito de abrir estudo e debate sobre o noso propio celtismo, tanto cultural como musical, como ferramenta ou plataforma de expansión da nosa música e da nosa música ao mundo. E isto é unha cousa que está constatada e está aí. E, bueno, creo que se isto non se dese, un movimento como da música celta aquí en Galicia, é probable que estivésemos a falar dunha música na actualidade que iría en outras coordenadas. Ao mellor, se nos dese por facer, en vez de guiarnos pola vía do celtismo, nos dese por ir guiarnos pola música castellana, que non ten nada de malo, ou a música flamenca, pois probablemente estaríamos facendo outro tipo de cousas na actualidade. Eu creo que todo o que se fixo ata agora dentro deste terreo axudou a desbrozar e a abrir camiño, sobre todo para que chegasen maneiras
novas de entender as músicas tradicionais, que a xente viñera con novas ideas e que tivesen un terreo máis aberto e favorável. E a partir de aquí, pois, entra o debate, non? Que é o que se está a facer na actualidade, que é moi interesante e moi positivo tamén. Pero eu tiña que falar da música celta e ata aquí chegou a miña parola. Foi un auténtico prazer.